os dereitos das nenas, dos nenos e dos adolescentes é unha tarefa colectiva. En 2025 seguimos avanzando para que as políticas poñan no centro a infancia e a adolescencia. Estes son algúns dos fitos máis relevantes do ano que concluiu. No ano 2025 reforzamos o noso labor de incidencia política coa elaboración e presentación de 3 documentos clave: Análise da enquisa de condicións de vida con enfoque de infancia en Galicia, o informe de propostas de medidas urxentes de apoio ás familias monoparentais en coordinación con EAPN e o posicionamento sobre a acollida de nenos, nenas e adolescentes migrantes non acompañados. Estes documentos foron difundidos públicamente e presentados en reunións cos grupos parlamentarios do Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego, PSDG e Esquerda Unida. Tamén mantivemos unha reunión coa Valedora do Pobo para coñecernos mellor, compartir liñas de traballo e explorar posibles sinerxias na defensa dos dereitos da infancia e adolescencia. E no marco do Día de Infancia, coordinamos xunto con UNICEF unha declaración institucional no Parlamento. Tamén participamos como membros nas reunións do Comité de Seguimento no marco do Fondo Social Europeo Plus e do Fondo Europeo de Desarrollo Regional. Durante o ano avanzamos tamén na elaboración do próximo informe sobre a situación dos dereitos de infancia en Galicia, coordinando coas entidades membro as temáticas prioritarias, contexto e tamén as propostas de mellora que presentaremos neste 2026. No ámbito da protección contra a violencia á infancia e a adolescencia, mantivemos 2 reunións coa Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado para presentar os documentos elaborados pola Plataforma de Infancia en relación coa aplicación da LOPIBI no ámbito do ocio e tempo libre. Como resultado, incidimos no borrador do Protocolo da Protección fronte á violencia en actividades de lecer e tempo libre. E, finalmente, o protocolo foi aprobado no Pleno do Observatorio Galego da Familia e da Infancia. Ao longo do ano, mantivemos diversas reunións no que coñecemos como Mesa de Protección, coa Subdirección Xeral de Familia e Infancia, coa Xefatura de Servizo de Menores e coas xefaturas territoriais dos equipos técnicos do menor, para abordar melloras no sistema de protección. Incidimos e traballamos na actualización do decreto polo que se regulan os centros de menores e os centros de atención á infancia, impulsando a creación dun grupo de traballo na Xunta no que participamos xunto coas patronais do sector. Tamén incidimos na mellora da coordinación entre as entidades de acollemento familiar, promovendo reunións específicas para coordinar os programas. A súa vez, traballamos na actualización da súa circular, co obxectivo de mellorar os procedementos e reforzar o acompañamento ás familias acolledoras. Recompilamos e trasladamos propostas concretas para mellorar o programa Tempos. Ademais, fixemos un documento de como mellorar as denuncias nos casos de non retorno aos centros e, por último, fixemos fincapé nunha atención respetuosa cos dereitos dos nenos, nenas e os adolescentes migrantes non acompañados. No último trimestre, coordinamos e asinamos un convenio coa Xunta financiado con fondos Next Generation por un importe de 1.920.000 euros destinados á mellora do equipamento de centros de acollemento residencial e de reforma xestionados por 17 entidades membro. A participación infantil significa que nenas, nenos e adolescentes poidan opinar, propoñer e ser escoitados nas cousas que máis lles preocupan. Este ano reforzamos o grupo de participación infantil Redeiros, celebrando 2 xuntanzas presenciais, na que traballamos os dereitos, a saúde mental, a educación, a protección fronte á violencia, para mellorar a súa contorna. Estes encontros combinaron reflexión e traballo en grupo, con espazos de lecer e convivencia, fundamentais para fortalecer o equipo e a confianza. Participamos tamén na renovación e coordinación do Consello Autonómico de Infancia e Adolescencia, garantindo que a voz dos nenos, nenas e adolescentes sexa escoitada e respectada. No eido formativo levamos a cabo o programa Coñecer para Protexer, con formacións dirixidas a persoal técnico das entidades do sistema de protección elaboradas e impartidas por Amino e Crianza Terapéutica. Estas sesións chegaron a arredor de 150 profesionais en toda Galicia. Paralelamente, desenvolvemos 20 formacións sobre a LOPIBI con máis de 250 nenos, nenas e adolescentes do sistema de protección para que coñecesen os seus dereitos.
O 20 de novembro celebramos o acto central do Día da Infancia en colaboración coa Xunta de Galicia, que tivo lugar no Pazo da Cultura de Pontevedra co apoio de Manaia, no que participaron máis de 250 nenas, nenos e adolescentes de distintos puntos de Galicia. Presentaron as súas propostas 5 centros educativos e a Asociación Autismo Bata, abordando cuestións diferentes como pode ser a identidade cultural, a protección da intimidade, a saúde mental e a protección de contornas seguras. No marco desta celebración presentamos o libro Todas as nenas e nenos teñen dereitos, dos Bolechas, e ilustrado por Pepe Carreiro, en colaboración coa Xunta, e creado para chegar os dereitos á infancia dun xeito claro, próximo e comprensible. Durante o mes de novembro celebráronse tamén actos descentralizados en A Coruña, da man de Fundación Amigó, en Ourense, en colaboración con Federación Don Bosco, Amencer, A Venteira, ASDE, Fundación Meniños, Secretaría do Xitano e Fundación Juan Soñador, e en Vilar de Bos, co apoio de Portas Abertas, creando así espazos de diálogo e participación nos distintos territorios. O manifesto polo Día da Infancia foi elaborado previamente polo grupo Redeiros e recolleu as súas demandas e propostas. Este texto foi lido nos actos descentralizados dando voz directa ás nenas, nenos e adolescentes. Participamos activamente nos grupos de traballo da Plataforma de Infancia Estatal en materias de incidencia política, sistema de protección, participación infantil, migracións, sanidade, ocio e tempo libre e regulación da figura do delegado ou delegada de protección. Trasladamos a información e coordinamos coas entidades membro a recollida de achegas para posicionamentos e propostas normativas a nivel estatal. Articulamos accións co resto de plataformas territoriais e acollimos o encontro presencial en Santiago de Compostela. Para mellorar a nosa comunicación interna e externa, coordinamos con Agareso unha análise estratégica que deu lugar á elaboración dun plan de comunicación que poñeremos en marcha no primeiro trimestre deste ano. Reforzamos a difusión de campañas das nosas accións e das entidades membro a través do boletín mensual, da páxina web e das redes sociais, apoiando tamén iniciativas do sector da infancia e adolescencia. Durante o ano alcanzamos máis de 10.000 visualizacións e interaccións. 2025 foi un ano de incidencia, foi un ano de coordinación e de traballo en equipo para mellorar e garantir os dereitos das nenas e dos nenos no noso territorio. A infancia é presente e seguiremos traballando para que en Galicia os seus dereitos sexan coñecidos, respetados e garantidos.